boas noites xa, prácticamente. Benvidos a este acto que organiza a Asociación Cultural O Castro de Vigo. Como sempre, temos que dar as grazas a Librería Cartabón por acollernos, por permitirnos facer este acto e outros moitos que temos feito xa e que agardamos poder seguir facendo, non? Estamos no acto de presentación desta monografía, deste caderno, o número 3, dos que sacou o Sermos Galiza, até agora, que se titula Galiza 1968, a consciencia avivada. Un ano 1968 que, bueno, se trata bastante en profundidade en diversos eidos neste caderno e que aquí vamos a ter unha representación de tres deses artigos, non? Un ano moi importante nesa período final do franquismo, o franquismo que ainda permanece con nós en demasiadas cousas, co que non se rachou completamente, como era a arela daquelas persoas que comezaron esa loita incluso antes contra o franquismo, pero que, bueno, que entronca un poquinho cos inicios dos anos 60, donde o nacionalismo galego se empeza a reconstituir, non? A pasar unha nova fase nos anos 63, 64, coa creación de novas forzas políticas, e que despois tería continuidade, por poñer así uns fitos, no ano 72, coas folgas de Ferrol e de Vigo, xa para no tramo final do franquismo, non? Pois, fixando foco no ano 1968, creo que se completa bastante ben o que era esa época, non? Unha época onde as asociacións culturais estaban agromando, estaban se creando asociacións culturais, onde se estaban dando movementos, revoltas, como pudo ser a que ocorreu na Universidade Galega, na Universidade de Santiago, no ano 68, que foi previa, que posteriormente se deu, non? A que todos coñecemos, do Maio francés, e que, bueno, creo que é importante botar unha olhada atrás e reflexionar sobre ela. Antes de presentar as persoas que me acompañan para falar deste tema, pois, bueno, quería facer unha pequena chamada a que, bueno, o Sermos Galiza, que é o editor deste proxecto, como vos ben sabedes, é un diario digital que está na rede todos os días, é un semanario en papel que está nos quiosques, e que, bueno, que dende hai anos é un proxecto modesto, pero que intenta medrar pouco a pouco, e estes cadernos pois son unha parte dese proxecto, non? Pero tamén, evidentemente, xa sabedes que está no proceso de acadar ese fito que sería un diario galego. Entón, pois, bueno, ata final de ano estánse buscando eses 3.000 suscriptores e suscriptoras, presubscriptores ou suscriptoras, que de acadárense, pois, daría pé a que no ano 2019 teñamos, pois, por fin un diario en galego, non? Nos quiosques. Por lo tanto, anímovos, tedes aí información para quen non a teña de todo completa ou aínda non se decidira. Temos pouquiñas semanas e entendo que o importante é decir que por nós que non sexa, non? Se finalmente o objetivo non se consigue, pois non pasará nada, non poñeremos en risco o proxecto actual que hai, pero se podemos poñer un pequeno gran de area para que entre todos isto sexa realidade, pois creo que o ano 2019 pode ser tamén un pequeno fito na historia deste país. E xa así máis, pois, bueno, paso un poquinho a presentar as persoas que fixeron tres destes artigos que figuran na monografía, e por orden de aparición no propio caderno, pois, primeiro vai falar Enrique Arguindei e Manuel Romero de Un camiño na noite, bueno, o seu artigo é Un camiño na noite, no que tratan, pois, fundamentalmente o tema do asociacionismo cultural naqueles anos. Están ben sellados ambos o que foi a Asociación Cultural do Facho, na Coruña. Bueno, tamén no ano 1965 foi cando se creou a Asociación Cultural de Vigo, que para a Asociación Cultural do Castro pois é un antecedente, non? A Asociación Cultural de Vigo xa non existe, pero nós que comezamos con moitas gañas e ilusión hai 8 anos, tamén pois, nos vemos reflectidos un poquinho nese antecedente. Enrique Arguindei é tradutor, escritor, catedrático de francés, tamén colabora no Sermos Galiza semanalmente cun pequeno espazo que se chama Como dicilo, onde pois, aprendemos moito sobre a nosa lingua, non? Manuel Romero, pois, bueno, aparte da seu labor que fixo de iniciador, dun dos iniciadores da Asociación Cultural O Facho, pois, bueno, despois posteriormente veo aquí a Vigo, estivo pois a frente dun proxecto tamén interesante como puido ser e ainda é, naquele xa non está vincillado a él, o café de 4 a 4, e, bueno, pois
van a falar dese tema fundamentalmente. Despois, en canto a Camiño Noia, que nos vai a presentar o seu artigo Afender o modelo patriarcal, e onde se fala da revolta do ano 68, non? Da universidade naquela época, e o espazo, pouco espacio que tiñan as mulleres, visibilidade que tiñan as mulleres naquela universidade galega do ano 68, pero onde o labor de moita xente pois empezaba a ter presenza pois o feminismo, non? Un labor completamente necesario. Ela é catedrática de Lingua e Literatura Galega, foi decana de Filoloxía na Universidade de Vigo, e, bueno, pues tamén está relacionado co mundo editorial e co mundo da traducción, etc. E, finalmente, para pechar o acto, pues, nos falará Xesús Sansoas do movimento estudantil na Compostela do 68, onde, evidentemente, pues, se poñerá o foco no que foi a revolta en marzo do 68 pues, en Compostela, xa que el foi un das persoas que encabezou xunto con outras, pois ese movimento iniciador da revolta, non? El estudaba Dereito, creo que naquela altura, se non me equivoco, e, bueno, entre outras cousas, e como mérito, porque tamén hai que decirlo, non? Pois foi detido no franquismo en varias ocasións, que, bueno, creo que tamén hai que poñer certas cousas en valor, porque quen loita contra ese tipo de réximes e padece as consecuencias, pois, bueno, creo que non é para nada un demérito, sino que hai que facelo salientar. Esas e máis, pois, vos deixo coa orde que dixen antes, compartides, Enrique, sí, Manuel, Enrique compartimos. Bueno, aquí o traballo que fixemos, alguén e eu, foi sobre a cuestión de asociacións culturais, porque estamos vinculadas a elas. Como fundador do Facho, fui directivo durante moitos anos de Facho. E aparte, pois, as relacións que tiñamos con outras asociacións de outros lugares, non? As cuales compartíamos moitas veces traballos consultos, como foi a campaña do peso que iniciaron do Galgo, que as españamos tamén con a todos. Pero o fundamental que queríamos destacar no traballo que fixemos foi o significado que tuveron en aquel tempo as asociacións culturais e a súa importancia na recuperación da nosa lingua. E a importancia da labor, para entenderlas na súa dimensión, las temos que contextualizar tanto no tempo como no espacio. No tempo, por suposto, era na época de dictadura, e no espacio, por as características de Galicia, onde a lingua e a cultura tiñan unha baixa consideración social. Por exemplo, según exemplos para aclararlos. No 68, o Facho edita a Declaración Universal dos Dereitos do Home en edición tetralingua. No tempo, este feito, vistos os ollos de hoxe, en ese intre ten un significado diferente que se marcamos temporalmente naquele momento, pois sinalaría entón as carencias democráticas nas que estábamos inmersos. E no aspecto espacial, en Galicia, significou a acreditación foi rescatar o galego do espacio restringido do folclórico familiar e situar no plano internacional unha publicación da ONU en pé de igualdade co español, a única lingua apta en aquel momento para ese tipo de publicacións. Cando creo que foi no 66, non? Foi no 65, cando fixemos o primeiro curso de... Sí, 65. 65, non Leandro Carré iniciou o curso de galego, en ese momento estábamos reclamando o galego na escola. Cando no 67 se celebraba no Círculo Artesán de Coruña conferencia sobre a problemática do galego, cando o presidente de Ferrín, Álvarez de Canta ou Alonso Montero, estás a comenzar a poñer sobre a mesa unha situación lingüística agochada. Cando no 68, despois do Vaticano II, Manuel Espiña fala sobre a Igrexa e as linguas vernáculas, estás abrindo outro camiño na expresión do galego na liturgia. Cando nese mesmo tempo iniciamos no Facho un ciclo sobre a problemática económica e social galega, na cual creo que estuvo Beiras, non? Esas cosas, non? De outros, sí. Non se trataba únicamente de dar a coñecer cal era a situación económica de Galicia, sino tamén de outro componente, colocar ao galego no ámbito da economía. Outro tanto ocurre coa conferencia de Manteiga, Pedralles sobre fundamentos filosóficos do dereito do home e os seminarios sociológicos que se fixeron. E cando a Asociación Cultural de Vigo inicia o programa Raíz de Tempo na Voz de Vigo, estás introducindo a nosa lingua nos medios de comunicación. Igual tipo de actividades que situaban o galego no mismo nivel que outra lengua calquera levanse a cabo por da Galicia por medio das asociacións culturais. E deste xeito, toda a mano de posibilidades para a expresión da nosa lingua e cultura empezas a mostrar con actos como os citados, así como en outros campos, como no teatro ou a expresión plástica.
Sabemos que é unha lingua dun país que queda relegada con respecto a outro dominante, noutros tempos ocupaba o seu espacio de comunicación en todos os ámbitos de expresión. Era, pois, unha lingua continua dentro dos niveles máis humildes ou máis elaborados. Cando se rompe esa continuidade pola presión dunha lingua allea dominante, anteriormente lingua continua convírtese en unha lingua discreta de usos parcelados e alonxados do poder. Isto leva a que esa lingua teña atribucións de baixo prestigio como imposibilidade de expresar coñecemento nos máis variados eidos científicos. O proceso de normalización lingüística que ainda está en marcha e que as asociacións culturales empezamos tamén esa época non é un proceso de imposición, por lo tanto, sino un proceso de restitución, un proceso de rechazar esos espacios discontinuos para devolverlle esa continuidade á lingua. E, nese contexto, o que temos que citar o traballo das nosas asociacións en ese tempo. Pois, despois de demostrar dun xeito inequívoco as limitadas posibilidades de expresión do galego con todo ese tipo de conferencias e actividades, en calquer ámbito, o estereotipo que había dominante que atribuía ao noso idioma a un lugar de baixo estatus social queda destruído. Hai que situar, por lo tanto, nesas actividades das asociacións culturales o comenzo da ruptura do vello paradigma acerca de baixo prestigio do galego e alto prestigio do español. E poderíamos, sin dúda, tamén afirmar que a partir de entón as organizacións galegófagas terán que renunciar gradualmente ao racismo lingüístico burdo que utilizaban hasta entón e recurrir a recursos máis sutiles, pero tan peligrosos ou máis peligrosos que antes para poñerse a normalización. E ese é o aspecto que queríamos destacar da contribución que tuvemos nas asociacións culturales ao proceso normalizador, ainda en marcha, con grandes atrancos, que mostra a dimensión do traballo asociacionista que nos tocou participar, non por outra cosa, sino por a edad que nos tocou e que tíamos en ese momento. Sin exceder, por suposto, os lazos que nos unían e que tamén somos tributarios dos grupos anteriores, como que non, o sea, ninguna asociación nace ex non, sino que había xente antes da cual aprendemos e que, por supoñemos que haber asociacións agora que siguen o noso camiño. Eso, despois temos unha segunda parte do noso traballo, no aspecto que queremos tamén falar de como o paso que demos moita xente que estábamos vinculados ás redes culturales e demos o paso hacia o movimento político clandestino, non? E isto é moita máis xente que ao constatar que o asoballamiento cultural non era sino un reflexo da existencia de libertades políticas. E o interés do relato tamén é porque existe moitas veces unha carencia de información sobre aqueles anos nos que se comenzaban a dar paso no movimento político de ámbito exclusivamente galego. E sin negar que, por exemplo, que realmente o PC era unha organización con moita máis forza, tamén temos que ter en conta que a esquerda nacionalista aquel momento tamén se empezaba a ubicar unha organización que non hai que olvidar que eran con moitas tareas organizativas, que supían moitas veces con moito voluntarismo a través de contacto non se prestables, pero con unha actividade amplia, dado o noso tamaño, que a colaboración sempre de amigos e compañeros moitas veces de outras organizacións. E tamén sempre aos contactos que teníamos con outra xente, como de ser Bautista, Patiño, e terminamos o remate, o relato, e termino tamén con última reseña. Falamos dunha historia, dunha pancarta do 25 de xulio, máis que nada para imaginar de algún xeito alguna rapaza anónima que casualmente estaba pedida con nós, que sacou a fotografía e gracias a cal os sentemos un documento gráfico do primeiro día da pandemia. Moitas gracias. Por que chamamos ao artigo se nos ocurriu un camiño na noite? É evidente, todas as persoas que estades aquí seguramente coñecedes, non é que coñezades, é que viviste desde aquel momento en que, por unha parte, un camiño na noite é un anaco, un verso daquela canción reivindicativa en todo o mundo que era Guixalo Bercón, que traduciu Franco Grande ao galego e que se chama Venceremos Nós. Entre todos faremos un camiño na noite, dime o corazón que algún día venceremos nós. O camiño na noite, esa alusión a Guixalo Bercón, que se convertiu tamén en himno nas movilizacións de Santiago, e que ao mesmo tempo alude a noite, a longa noite de pedra que dixo Celso Emilio Ferreiro. Nesa loita, nesa longa noite de pedra, nos somos un chanzo
as cousas teñen a súa dimensión temporal pequena, a súa influencia grande ou pequena, pero todos estamos formando parte dun continuum. E naturalmente ese continuum ven de xeracións anteriores. Eu supoño que se un historiador ou unha historiadora de agora ou un pouco máis adiante bota a ollada sobre o labor cultural daqueles anos en Galicia, quedará un pouco impresionado de como nun determinado momento, nuns anos, se vai prendendo o movimento asociacionista galego cunha dimensión tan importante e tan rápida. Non ven de nada, ven dunha tradición na que non é de pouca importancia as Irmandades da Fala, non é de pouca importancia o Grupo Nós, non é de pouca importancia o Partido Galeguista. Todos aqueles que, lembremos, decían que Galicia constituía unha célula de universalidade. É así como se van prendendo, van facendo todos esos movimentos que teñen en común a reivindicación da identidade nacional de Galicia, centrada fundamentalmente e potenciada a través do idioma, o idioma que, como dixo Castelao, é o ser que nos dá esa identidade que confluye e que conforma a identidade. As asociacións, polo tanto, cumplen o papel de reclamar o papel que lle corresponde a nosa lingua, dado que non estaba presente en ningún ámbito de ensino en organizar cursos de galego, en reivindicar que o galego forma parte como vehículo e como materia na escola. Temos aquela campaña, por exemplo, na que participou a Asociación Cultural de Vigo, que encheu Galicia de pegatinas de coches que decían falemos galego, e outra galego na escola. Lembraredes moitos deles que participastedes nestas campañas. Como dixo Manolo, por exemplo, fíxose presente o galego, empezouse a facer presente o galego na radio. A Asociación Cultural de Vigo mantivo un programa de radio semanal animado por José Luis Franco Grande e Xoana Torres, se non me engaño. Neste sentido foi un paso importante porque o galego estaba mal considerado, estaba ausente de todo tipo de ámbitos que pudieran considerarse de actualidade ou de saberes e disciplinas máis elevados. Desde ese punto de vista, fíxose moito, conseguiuse moito. Habría que cuestionar se cada no momento de falar despois do coloquio de en que se avanzou e en que non se avanzou e en que se retrocedeu, pero foi moi importante. Sobre todo, para min, o importante foi que houbo esa chama que se foi estendendo, que fomos compartindo un ideal, unha arela e un traballo común moi importante, centos de mulleres e homes en Galiza movilizados pola nosa cultura e exixindo e facendo cousas importantes. Eu creo que ese clima traballábase ademais as asociacións, cada unha delas ca súa conformación específica, é dicir, por exemplo, o Galo, que foi a pioneira, xiraba bastante na vida dos universitarios que estaban en Compostela temporalmente. A súa actividade estaba determinada por esa vida. A Asociación Cultural de Vigo, o movimento asociacionista cultural en Vigo, estaba máis marcado por un clima industrial, obreiro, traballador, de poñer en un plano máis
máis de releve os conflictos e as situacións políticas. O facho está máis, digamos, entroncado na cidade, pero todas elas compartían un clima de amizade e de irmandade. De feito, resulta sintomático que todos, moitos, decir todos non, moitos empregaban o termo que fora xa empregado polas irmandades da fala de irmáns, os irmáns da Coruña, os irmáns de tal sitio, o irmán fulano mengano. E había, compartían tamén unha especie de fondo común de persoas que estaban dedicadas a ir hoxe a onde fora falta, a Ferrol, a Celanova, a Compostela ou tal, e había ciclos que se compartían, actividades que entre todos lograron facer un esforzo grandísimo para rentabilizar e que a nosa cultura nestes momentos pode ter cousas que en aquel momento eran impensables. Naquel momento non pensábamos que se pudera facer un filme, unha película en galego, que pudiéramos ir ao cine a mirar unha película en galego, que esa película en galego que estivera moito tempo, que pudera recibir nominacións e premios internacionais, ou que houbera unha televisión en galego. Outra cousa é como está enfocada esa televisión, ou unhas cuestións de como o cómic, que parece unha actividade tan recente, ainda que en realidad non é, pero que eran cuestións de vanguardia. E aquí quero xa acabar dicindo que Galicia quería recuperar a súa identidade, quería recuperar a súa cultura, quería volver a entroncar coa nosa historia, cos nosos cos que defenderon o país e elaboraron toda unha teoría e toda a historia e toda a necesidade, pero ao mesmo tempo éramos conscientes de que había que poñer o galego e Galicia no momento presente do mundo. É dicir, non podíamos facer un pasadismo, un paseísmo, senón actualizar e poñer o que despois foi, por exemplo, un lema da Universidade de Vigo: o galego está no mundo, non? Con galego estamos no mundo. E así, por exemplo, eu decía noutra presentación que Raimundo Patiño, que fixo o deseño do logotipo do facho, pois non fixo esa torre de Hércules e de facho como unha cousa, como un grabado antigo, senón que fixo precisamente un deseño do máis innovador, do máis revolucionario, como era Patiño tanto no persoal como no artístico. Unha persoa que estaba ao tanto e estaba en vanguarda do deseño internacional. Percorreuse camiño nesa noite, ainda queda moito por percorrer, e xuntos tenemos que seguir facendo esforzos. Eu creo, destaco que decía Xoán Colazo, contarmos con un medio de comunicación, un diario en galego sería estratégico, e creo que debemos de todos empeñarnos neso, e é outro chanzo máis nese camiño que nos quixemos poñer de releve en canto a aqueles anos concretos. Moito ben. Se me permite, ahora camiño vou adiantar un poquinho a ela, porque quería rematar o que dixeron os compañeros sobre as accións culturales, pois tú tienes a camiño falando do seu tema. Eu quería, xa que falaron do facho, da Asociación de Vigo, quería falar, nombrar especialmente a Asociación Cultural do Galo, que foi o sérmulo de onde naciron o resto das asociacións culturales. Que o Galo non só se dedicaba, como o resto das asociacións, á defensa do idioma e da cultura galegas, senón que, por exemplo, para que pensades que tendíamos a algo máis, a primeira protesta pública que se fixo nun acto oficial contra a exclusión do idioma galego foi levada a cabo por o Galo, con motivo dunha conferencia que estaba dando Blas Piñar no Hostal dos Reis Católicos,
que era con motivo dos xogos minervais en que se excluía o galego, eran xogos minervais con catalán, en euskera e en castelán. Estaba excluído o galego. Bueno, pois o galo fixo a primeira protesta pública contra a exclusión do idioma e fomos ali todos os socios do galo, que a xente, a mellor que tampouco era do galo, pero tamén se sumou á protesta, e boicoteamos a conferencia de Blas Piñar, e cando acabou a conferencia marchamos todos dali e quedou prácticamente baleira a sala. Outra cousa que tamén que fixo o galo, que no seu época tuvo a súa importancia, foi intentar presionar a xerarquía da Igrexa para que utilizara a lingua na liturgia, na misa. Así como no 65 fora aprobado o vasco e o catalán para facer as misas en galego, aquí en Galicia os xerarcas da Iglesia dixeron que o idioma vernáculo de Galicia era o castelán. E a primeira misa que se fixo en galego foi no ano 65, pero foi en Bos Aires, non foi aquí en Galicia. Aquí até o 69 non se fixo ninguna misa en galego. Pois o galo fixo unha peregrinación da mocedade chamada Mocedade Galega Católica co gallo de intentar que a xerarquía tomara en consideración a nosa lingua e que fixeralle aos cregos das parroquias que fixeran as misas en galego. Tanto é así, había un membro do galo que daba clase en galego, que fora, non sei se fora crego ou por non fora seminarista, Vidán Torreira. Vidán Torreira estaba tan cabreado que a xerarquía que incluso chegou ou dixo que lles iba a propoñer que se a xerarquía e a Iglesia Católica non asumía como propio a lingua nosa, el que se iba a pasar ao protestantismo, porque os protestantes sí que querían utilizar as linguas vernáculas, non era como a xerarquía católica. Eu non digo nada máis, por aquele camino de... Para completar, bueno, antes de nada, eu creo que a misa foi no 68 en Santo Domingo, que despois houve unha carga policial. Foi un responso que deran con motivo un responso que deran a Rosalía, pero non foi misa. Até o 69 non houve misa en galego. Porque había, o día da Patria Galega, ás 5 da tarde había unha misa sempre. E que incluso fora Quiroga Palacios a dar un responso en galego tamén. Unha gran... como se fora un... A nosa terra ten unha foto onde está cargando a policía e está Isla Couto ali defendendo cando de Tuberas. Ali estábamos. Aquí sempre se fixera a primeira Quiroga Palacio, eran dos fillos puros de Galicia, se non facía... A Quiroga. Que facía que los... Non me lembro xo. Sí, non poñan firmas. Bueno, eu vou falar dunha cousa moi distinta. Aquí parece que estes rapaces que están comigo que estaban xa moi concienciados no galeguismo. Eu non estaba nada concienciada no galeguismo, eu son de Santiago, e ali pois estudiado na universidade e tiña unha tendencia cara ao social, pero non, e realmente teño que decir, eu sabía da existencia do galo, tiña relación co galo, porque tiña unha amiga, moi amiga, que era membro do galo, pero realmente na universidade foi nos últimos anos da carreira, xa nos 67, 68, cando se empezou a notar a influencia do galeguismo. O meu artigo vai de mulleres, podedelo ler aquí, entón eu quería un pouco facer unha reflexión respecto a este tempo de hoxe, do que pasaba naquela época. Porque no ano 68, sobre todo para os máis novos que teño aquí diante, hai que pensar que confluíron moitas cousas. Foi un ano como se todas as tensións sociais que houbera nese século, e sobre todo nos anos 60, confluíran aí. Supoño que todo o mundo coñece a Primavera de Praga, a morte dos estudantes na plaza en México, das tres culturas, que foi terrorífica. Un ano antes a morte do Che Guevara, as guerrillas todas que se estaban facendo en Hispanoamérica,
en Asia. Todo isto foron elementos que tiveron unha influencia moi grande, non se sabe como, pero eu agora, 50 anos despois, creo que o 68 e todos os acontecimentos foron posibles porque antes houbo moitas cousas máis. Aquí estábamos nun mundo franquista, dictatorial, sin liberdades, que hoxe pois só concebimos os que estábamos ali naquele tempo, pero nós é imposible que o concibades. Aquí, por exemplo, habería pois un brigada social, un membro da policía que apuntaba e que sabía o que falábamos aquí. Decíamos algo que non estaba de acordo co régimen, pois viñen a buscar a continuación. Xa antes había que pedir o permiso Sí, e era difícil que chovera. efectivamente, para reunirnos. Pero, bueno, todo isto era así. Entonces, claro, nun mundo de hoxe, que non cambiou moito en algunhas cousas, pero en outras cambiou totalmente, pois é difícil. Entón, todos eses acontecimentos, de alguna maneira, chegan a Santiago. Santiago que ainda non había autostradas, e había a Canda e o Padornero, e estábamos moi lonxe do resto dos países do Estado español. Digo porque, claro, hai que situarse naquele momento. E ali, pois, tiñamos unha universidade que xa, gracias a un pouco de desenvolvemento económico que houbera a partir dos anos 60, xa xente que non era da alta burguesía iba á universidade. Xa tiñan acceso clases de traballadores e de xente pois, da pequena burguesía. Éramos naquela época en Santiago creo que 9.000 estudantes de ambos esos, non? Mulleres poucas, había moitas en filosofía e letras onde estudaba eu, e nas carreras de letras, pero en medicina pois habería 3 ou 4, en farmacia moitas tamén, é dicir, dependendo das especialidades. Nese ámbito, quen é a xente que chega a Santiago, ou que estamos en Santiago, que eu son de Santiago, e que accede á universidade? Pois, para nós, os que estamos en Santiago, era moi fácil, porque estábamos ali, continuábamos a universidade e íbamos a universidade. A xente de fora xa tiña que ter os medios económicos. Como viñamos esa xente? Sobre todo, os que máis peso son as mulleres, pero tamén homes. Normalmente viñamos de unhas prácticas religiosas moi fondas. A xente que naquela época todo o mundo era unha teocracia absoluta, todo estaba mobilizado, imbuído pola xerarquía eclesiástica. Aquí, fixademos, incluso estes meus compañeiros falaron de que iban a palacios, do importante que era que a liturxia entrara que o galego entrara na liturxia e nas iglesias, porque vivíamos da iglesia, todos chegamos moi religiosos a Santiago, ou eran de grupos de acción católica, da JIC, da JEC, da JOC, ou eran dos abelinos, había grupos así de marianos. Outro día na Coruña, nunha mesa, estábamos tamén 5 persoas, e desas 5, que estuéramos no 68, só unha non pertencía a un grupo religioso, todas as demais sí. Entón, chegamos un pouco a Santiago e tratamos, aquelo era estudar e a ver que pasa, e de repente vemos que hai unha ruptura absoluta co que se chama a Universidade Troiana. Todo aquelo que sale na Casa da Troia e que coñecíamos de que as festas, a tuna, todas estas cosas non valían para estes universitarios, que en principio seguían practicando a liturxia, pero que empezaron xa a ver outras cousas. Empezamos a saber o que estaba pasando en Barcelona, porque alguén viña dali, non había internet, non había nada, non había televisión casi, había moi pouca xente que tiña televisión, entón as noticias chegaban moi tarde, ou alguén que viaxara e que estuvera en Madrid,
ou que estuvera en Barcelona, entonces traían noticias. E con todo eso, e o que podíamos ler na prensa, que saía o que lle deixaban sair, fomos elaborando tamén un pouco unha configuración distinta do mundo. Respecto ás mulleres, pois, claro, na televisión xa había o que se chamaba apertura. Empezamos a ver, pois, as estranxeiras que viñan ás playas do sur e que poñían bikini e que pois tiñan unha relación cos rapaces moi libre. Todo eso foi calando tamén en nós, homes e en mulleres. E a sociedade empezou a ir tratando de cambiar. Para unhas, para as que estaban en pensión ou nos colexios maiores en Santiago, as mulleres, eralle máis fácil, pois nos colexios maiores había que entrar ás 10. Ninguén podía entrar despois das 10. Pero a veces, pois, por algunha mira que temos unha reunión e non sei que, pois, foronse soltando, pois, alongando o tempo e a xente, pois, empezou a sair. As que estábamos na casa tiñamos máis problema para sair. Pero con todo, chegou un momento en que nos plantamos, en que a oferta de fora, o cine club era pola noite, moitas reunións eran pola noite, entonces empezamos xa a concienciarnos, a ter reunións entre nós, a falar do que pasaba en Barcelona, en Madrid, isto sabe Quique mellor, no ano 65 houbera tamén unha revolta grande do estudantado, votaran a 5 profesores, entón xa aí empezaron os conflitos na universidade. Que pasa en Compostela? Vou a dar así un salto, poñémonos no 67, con estas asociacións que non se notaba moito no ambiente, andaba por ali o Sanxoás tratando de galeguizar, e Foz eran así os dous representantes que había do galeguismo, porque os do Galo, outros do Galo, eran máis moderados e, bueno, falaban entre eles galego, pero ali non se usaba o galego. Pero foron furando pouco a pouco. Un dos acontecimentos que foi tamén unha inflexión foi o recital de Raimo en xuño do 67, que eu entereime despois que fora organizado realmente pola UPG, non? Por, bueno, Manuel María, que falara cos de Dixa, e entonces levaron ali. E aquelo foi multitudinario, foi un acontecimento extraordinario, nunca oíramos cantar que non fora en español, entonces este home valenciano cantaba en catalán e empezou a despertar novos enquedanzas. Eu estaba un pouco naquelas, pois, a ver se o galeguismo ou o socialismo, e nese momento pois xa decidín que tiña que optar pola vía do galeguismo máis socialismo. Como foi o movimento? Entonces, bueno, xa non sei se casi todos saben como se desenvolveron as cousas en Santiago. Foi unha anécdota. Un señor que era decano da Facultade de Ciencias, se chamaba Ocón, e que era moi fascista, pois opúsose a darlle, non quiso darlle as cotas aos representantes universitarios. Unha cousa que hoxe pois, se resolvería dunha maneira dialogante ou tal, pois nese momento xa foi un acontecimento que puso en pé a toda a Universidade de Santiago, e que manifestacións, despois el devolvía as cotas, pero xa non nos valía eso, xa había que chegar a máis, e así foi crecendo todo ese movimento ata, bueno, pois chegar aos 3 días encerrados na universidade, en maio e en marzo do 68, e todo o que veo a continuación, que non vou contar aquí, e que está contado. Pero como analizaría eu ese movimento? Despois te dirás a túa visión, pero a miña visión desde hoxe, eu desde logo era así, participaba desa visión, pero pensando
e moitos meus compañeros creo que tamén, tiñamos unha gran ilusión, moitos de nós, grazas á propia religión, porque a religión levounos a un compromiso social, sobre todo a partir do Concilio Vaticano II, que decía que había que influir na sociedade. Eu era dun grupo de Acción Católica, de Juventudes Estudiantes Católicas, e entón aí facíamos, como me enterei despois, a mesma metodoloxía que tiñan os marxistas: observar, debater o observado e comprometerse. Entón, ir á sociedade para tratar de cambiala. Nos decíamos que había que cambiar levando o Evangelio de Cristo e facendo unha sociedade mellor. Os marxistas, facendo socialistas e marxistas e todo isto, pero a metodoloxía era a mesma do PC, e dos grupos de esquerdas. Isto levounos, claro, a ver a sociedade, a ver o que representábamos ali e a tomar, camiños diferentes cara ao galeguismo, porque moitos de nós pensamos que non pode haber socialismo se non somos galeguistas, se non defendemos primeiro o país que temos aquí. Outros, en cambio, a internacional, eran as grandes peleas que había naquel momento, non? Se había que ser internacionalista ou nacionalista. Entón, había unha grande ilusión. Algo que, se pensamos noxe, é moi diferente. Creo que hoxe non hai, parece que todos son límites, que estamos xa moi pouco ilusionados co que pode pasar. Ali non, todo era tirar para diante, todo. Íbamos, os universitarios xa non íbamos a facer que os dirixentes accederan ao que nos pedíamos para a universidade. Non, íbamos a tirar ao goberno de Franco, íbamos a acabar coa ditadura. Claro, isto en Santiago, pero tamén logo eu tiña reunións, porque cheguei a ser a presidenta da SEP, e entonces tiñamos reunións en Cataluña, en Asturias, en Madrid, e aí reuníamos con toda a xente, os estudantes de outras universidades. Os cataláns, como a sempre, iban en cabeza e que deixábanos sorprendidos con todo o que lían, co nivel de cultura que tiñan, e nós tratábamos de seguilos. E iso é a miña experiencia respecto aos grupos de iglesia. Supoño que nos partidos políticos que sucedía algo así, non? E logo, por outra parte, o que eu destacaría desta época é unha gran insenuidade. Dentro da ilusión esta de facer e de tirar co Estado e de chegar a moitas cousas, éramos moi atrevidos. Sobre todo, eran atrevidos os dirixentes políticos daquele momento, non? Que xa digo, a maior parte viñan de grupos religiosos e pensaban que a política que era moi fácil, que era andar a correr diante da policía e tirar pasquines e facer cousas que se fixeron moitas e está ben, pero logo que? Detrás deso non había un programa de ata onde queremos chegar, que hai despois, de tal maneira que se acabou en xaneiro de 1969, o Estado, vendo o que estaba pasando, o goberno vendo as revoltas que había, porque xa tamén os obreiros estaban pedindo melloras, e aquí en Vigo había folgas, declara o estado de excepción. O estado de excepción era unha cousa terrible, se podía entrar nas casas, requisar todo, levarte para a cadea e terte ali retido hasta que dera gana a policía, e todo se acaba. E pareceme curioso que trouxen aquí unha cita. Fraga Iribarne, o que foi despois o noso presidente, que esa é outra, non? Da autonomía, que estaba en contra das autonomías, era nese momento o ministro do Interior, e o que declara o estado de excepción. Sale na televisión para
fala de por qué declara o estado de excepción e di: la estrategia del enemigo, el enemigo supónse que era a Unión Soviética, eran os comunistas, es utilizar la generosidad ingenua de la juventud para llevarla a una orgía de nihilismo, de anarquismo y de desobediencia. Y es mejor prevenir que curar. No vamos a esperar a unas jornadas de mayo, a lo mayo francés del 68, para que luego sea más difícil y más caro el arreglo. En un discurso longuísimo, ese era un parágrafo que, leído desde hoxe, a min dime, non eran moi parvos, sabían que tipo de estudantado había. Efectivamente, éramos moi senos, non había un compromiso, si queredes, pois moi firme, nesas conviccións que decíamos, polas que decíamos loitar, que era pois tirar o goberno de Franco, que non se tirou. Ao final, pois, morreu na cama. Para acabar só, pois, falar un poquinho solo das mulleres, que nesa época eu creo que fixemos un cambio moi grande, porque por todos estes acontecimentos nos que nos vimos, tamén os homes, pero as mulleres en especial, que estábamos máis sometidas, que non podíamos chegar tarde a casa, que non podíamos andar solas pola noite, como agora, que etcétera, etcétera, pois rompimos un pouco con aquelo. E un pouco apoiadas tamén por todos os nosos compañeiros. En certa maneira, porque os nosos compañeiros estaban de acordo en que había que romper, había un eslogan daquela que era contra a muller obxeto, a muller burguesa que estaba na súa casa e que o home traballaba para ela e que, bueno, tiña unha vida moi cómoda. Decíamos que non queríamos ser eso, que queríamos traballar, que queríamos comprometernos a igualdade, que ahora queríamos ser igual. Entón, os nosos colegas, o que eu recordo, estaban totalmente de acordo. Pero tamén recordo que das mulleres máis comprometidas que andaban polo medio, ninguna dirixía nada. Andábamos todas de recadeiras e apoiando. Si, por exemplo, un labor que facíamos moito, e cando estaba na cadea algún dos dirixentes, pois levábamos roupa de abrigo, bocadillos e cousas, ou se non se encargaban eles de pedir: dille a fulanita de tal, a Carmen Beltrán, a Carmen tal, que traiga tantas cousas e tantas estas. E, bueno, nese momento, pois asumías que todo se fai. Quero decir que tampouco a conciencia de igualdade nese momento, no ano 68, a pesar de que foi houve moitos cambios, se asimilou. Non, eso tuvo que tardar bastantes anos para que todos eses avances que parece que se iniciaron nesa década, non? E que logo, pois xa a partir da morte de Franco, no 75, pois xa se incrementaron e xa se desenvolveron de outra maneira, foron moi lentos, tremendamente lentos, e hoxe, pois, xa comentaremos como estamos, se resulta que o que gañamos está vivo ou volvemos para atrás. Bueno, pois, enlazando un pouco o que estaba falando o Camino últimamente, eu teño que dicir que o feminismo, entendido como entendemos hoxe, como un movimento de liberación da muller, non existía. Nin Dios falaba del, nin se tiña en conta para nada. E non era que os homes quixeran votar para as mulleres e poñeras de segundonas, ou como di Camino, para que lle levaran bocadillos que estaban presos, ou roupos, e non. Elas mismas, eu creo que elas mismas se puxeron nesa situación de non estar no primeiro plano da vida.
Por tanto, creo que non se pode dicir botar a culpa aos homes de que tiñan postergadas as mulleres, sino que eran, en todo caso, a propia sociedade a que nos distribuía os roles que cada un tiñamos que poñer. Os homes estaban por un lado, e as mulleres por outro. E tomábase como a cousa máis natural do mundo. Así como hoxe parece difícil concebir unha sociedade como se cotidiana aquela, ainda que hai moitos retos que se parecen e que se siguen continuando, daquela era a cousa máis normal do mundo. As nais estaban na súa casa, os pais salían a traballar fora, as rapazas que estudiaban pois tamén estaban na súa casa, menos mal que as que non eran de Santiago, pois tamén hai que dicir unha cousa que foi importante para a relación entre o home e a muller, que empezouse en vez de ir a residencias e a pensións, empezaron a alugarse pisos por libres. Entonces, así como había rapaces que se juntaban entre 4 ou 5 e alugaban un piso, as rapazas facían o mismo. E todo eso daba unha situación de máis libertade que senón non había antiguamente como nas residencias ou nas pensións, que había un control máis estricto das mulleres. Entón, en ese momento empezaban a agacharse tamén un pouco as relacións home-muller, entraban xa nunha nova situación que é a que temos hoxe en día, afortunadamente, que non ten nada que ver que a época franquista. Dicía, volvendo a enlazar un pouco con o que dicía Camino tamén, en aquel tempo, cando se fixo, por exemplo, o recital de Raimon, que era que non sabía que estuvera UPG atrás. Efectivamente, a UPG tiña por norma ter o máximo de clandestinidade. Correrase a voz, eu supoño que mala fe, que, por exemplo, o Che, que o mataran por culpa dun chivatazo dos PCs. Entonces dicían que os PCs, incluso os PCs de Santiago, sí que había que ter cuidado con eles, porque chegado o momento podían ir á policía e descubrirte e denunciar. Entonces, tiñamos todos, guardábamos unha gran clandestinidade. Penso que por exemplo, cando eu entrei no UPG, vou contar unha anécdota que se tiña, cando eu entrei no UPG, foi no 60... no UPG, sí, hoxe é o UPG, aquele é o UPG, sí. Foi a finales do 66, cando se fixo do 66, e cando se fixo o primeiro recital de Voces Ceibes no Cine Capitol, viñera un home da UPG que era o responsable de Dixa en Madrid, que tamén tiña relacións con Madrid, que era o gerente de Dixa, para organizar o festival de Voces Ceibes en Capitol, e quería contratar con xente do UPG ali en Santiago, e non sabía con quen contratar. Entón preguntoulle un do PC. Haberá que decir o que é Dixa. Dixa era editora de discos en catalán, fundamentalmente nos sistemas Editora general da Sociedade Anónima, e que xuntarase con Sistral, que era unha editorial de Manuel María. En Galicia. Entonces entre Dixa catalán e Sistral de Manuel María editaron un disco. Primeiro coeditou con Galaxia e despois con Manuel María. O primeiro disco fora de Apuso a Casemé de Manuel María. Vou seguir con o que estaba contando. Bueno, pois o PC, cando veu Manolo Conde de Madrid, quiso contratar con xente do UPG e non sabían con quen contratar. Entón, houve un dirigente do PC que sospeitaba que eu podía ser do UPG e veume preguntar a mí, mira, con Manolo Conde quere enlazar con xente do UPG, con quen me enlaza? Eu acordome que había, cando eu entrei do UPG, había un rapaz que estudiaba en medicina, que fora o único que daban UPG, porque o UPG houve un momento que se foron todos para o PC, que era de Mugardos, que nunca, bueno, estaba afiliado, pero como que está afiliado a outra organización, nunca participou en nada, estaba máis en todo, chamábase Rosario. E eu, pois mira, que conecten con Rosario. Eu podía dicir, pois que veña a conectar conmigo, pero a verdade que non me atrevín polo ruxe que había de que os PCs denunciaban a todo o mundo e cando eran xente de outros partidos que le podían denunciar a policía. Depois, dando o tempo, todo o mundo soupo que eu era do PG porque non había maneira de ocultar. Estábamos falando de... do recital de Raimon. Bueno, sí, efectivamente, o festival de Raimon fora programado en parte por o UPG, e era Manuel María, fixera a presentación, Manolo Conde, que era do UPG, enlazara con Edixa para poder facer o recital aí. Voces Ceibes, que todo o mundo pensa e di por aí, coño,
por exemplo, Alonso Montero e moitos gritos ten comentado por aí, pois que eles eran que foi máis ou menos gracias ao PC o que Voces Ceibes coño se levou adiante, incluso lle lín non sei onde, me parece que foi neste libro, non, que incluso era un pouco tamén de Voces Ceibes, porque unha vez que quiso levarlos a Lugo para dar un recital e non lle prohibiron a recital, entón el cantou cancións de Voces Ceibes, entón tamén se incluía como tamén era un pouco membro de Voces Ceibes o cantar. Bueno, pois Voces Ceibes vai dicir que a influencia que pudo ter o UPG, só hai que dicir que Evixa foi xunto con Xistrar quen editou as cancións de Voces Ceibes. Os poemas que cantaron de Voces Ceibes maioritariamente eran Celso Emilio, Lois Diegues, Manuel María, que eran todos de UPG. O primeiro recital que se fixo en Santiago de Compostela foi pedido por un hombre pola Asociación Cultural do Galo, Xosé García de Besa, que non era de UPG, pero pediu permiso. Manolo Conde veu de Madrid para organizar o festival de Voces Ceibes en Compostela. Quen distribuiu os discos de Voces Ceibes en Galicia era eu, que tamén era do UPG, que non era do PC, E a Cookie. despois, cando a min estudiantaranme no ano 68 sin poder entrar na universidade, entonces veu Ferrín de Santiago, de Vigo a Santiago, por hablar con Martigo, gerente de Isa, e propusieron a min para destruir o disco de Voces Ceibes. Entonces, que o PC tuvo algún incidencia, hombre, supoño que sí, tuvo o PC como tuvo a outra organización, ou mellor a Asociación Cultural de Vigo, ou a do Galo, ou o Facho, así, porque os recitales de Voces Ceibes facíanse canto chichos podía, pero non fora unha creación como eles din do PC. É como o que se chamaba a sí mismo o líder ou se consideraba o líder de Voces Ceibes, que era Benedito, que si era do PC, e quizá tamén Xavier, era un pouquiño Moscoso, que Moscoso foi pouco tempo, os outros xa non eran do PC, nin Guillermo Rosso, nin Vicente Araguas, nin Miro Casabella, nin quen máis había por aí cantando, xa nin me acordo. Bueno, entonces, que tuvo influencia o PC, pois, que non lle diga alguna, e que levarían a algún recital, pero non se pode dicir que Voces Ceibes foron a creación do PC. Dos movimentos políticos en Santiago, que é do que vimos a falar ou que me tocaba falar tamén aquí, teño que dicir que fundamentalmente eu considero que o partido máis fundamental para levar adiante a organización todo o movimento estudiantil foi feito por o PC, e fundamentalmente por un home que veu de Asturias para ali, que foi Vicente Areces. Vicente Areces era un home que estaba moi ben organizado, tiña unha cabeza ben posta, era amable, era simpático, era Guapo. Pois diría guapo tamén. E así como en principio podía haber moitas reticencias contra o PC por aqueles que eran comunistas, sin embargo, pois Vicente Areces enseguida cortou todos eses problemas, e xente que en principio non podían estar moi de acordo con os PDs, como eran, con permiso de que viño a dicir, a xente da GEC, que máis ben, e que eran cristianos e todo, pois os comunistas eran máis ben xente casi con cornos e rabo, claro. Pois, sin embargo, pois, ao final de todo, pois, Vicente Areces organizou perfectamente todo os grandes manifestos que houve, sin ninguna contraposición por parte nin da GEC nin dos outros partidos, que máis ou menos íbamos un pouco a remolque do que dicía Areces. Areces era, para mí foi a alma do 68 Compostela. A parte do PC, é certo que había outros partidos tamén, como eran o PCML, chamados pochinos, Partido Marxista-Leninista, que foran unha escisión do PC de Carrillo en Madrid, e chegaron tamén a Santiago. Alguna xente que había do UPG pasáranse ao ML, quedou o UPG deserta.
E, aparte do ML, había outro partido tamén, porque había non unha moda, pero si a xente parecía que tiña a gala, coño, o importar partidos de España. Traían un partido de ali enseguida, moitos non chegaban nin a distribuir propaganda, pero había partidos como, por exemplo, o ML, despois o ML desapareceu, convirteuse nun movimento comunista, ML, marxista-leninista, que eran os chamados porcinos. Había o Partido Comunista de España Internacional, que teño que facer unha pequena referencia a él, que era o dirigente era Eduardo Varela, que para mí foi o maior activista que do Santiago, andaba sempre á procura de onde facer saltos, de facer actividades, onde eu creo que incluso anduvo en algún momento armado, andaba sempre procurando facer manifestacións, era de ADE era unha organización estudiantil que procuraba loitar contra o seu, pero desde dentro das propias institucións, non ao marxen do seu, senón infiltrarse no seu, en principio, tomar os cargos directivos das facultades e logo desde ali facer a revolución ou transformar o que se pudera a sociedade e a universidade. Por a contra, os outros partidos de esquerdas o que dicían, o que propugnaban era estar ao marxen do seu, combatir o seu, e loitar contra o seu, pero desde fora, hasta destruílo e tomar as facultades, coño, dunha forma democrática, sin necesidade de contar cos movimentos do seu. Pero, se me permites, ADE, que era a Asociación Democrática de Estudantes, aí participaban todos. É dicir, que nas reunións deles íbamos o PC, íbamos os da GEC, iban, non sei se... Non iba nin o ML, Aí o ML non iba o PG, e do PC iba Eduardo Varela porque era un infiltrado, e dicían na ADE, por certo, os da ADE dicían que era un peligroso esquerdista e que querían botarlo fora. Eduardo Varela, de logo, era un, non sei se peligroso, pero era un tío moi esquerdista que iba a marcha da violencia. Marisa Melón, o Fito, do PC estaban ali sempre organizando os panfletos e todo iso de arte. Sí, porque despois o PC tamén colleu a postura de infiltrarse tamén desde dentro do seu e de intentar combatir. Os outros partidos dicían que non, que tiñan que ser desde fora. Ao final, pois, non ganamos ningún outro porque o seu sigue existindo moito tempo, non? Non sei que máis dicir, así como de anécdotas de Santiago, desta época, ao coloquio, pois pasamos ao coloquio. Pois nada, temos aí un poquinho de tempo, se queredes aproveitar para facer preguntas, para calquera tipo de manifestación. Eu quería preguntar nada máis se a asociación cultural da que falades era que estaba en Lope de Neira. Sí. Ali estuvo Reboiras, está? Lope de Neira. Lope de Neira. Lope de Neira. Ali estuvo Reboiras, non? Sí, foi membro da Asociación Cultural de Reboiras tamén, sí, ali estuvo. Ali empezou el con outra xente daqui, rapaces novos que viñeron do Padre Seixas, de un grupo cristiano que eran galeguistas, padres galeguistas. José González. Un grupo, digo, Reboiras porque... E quedaba ali a dereita antes de chegar ao Cine Vigo Antigo. No primeiro piso que había. Eu polo que sei, non sei moito da vida da Asociación Cultural de Vigo, estaba fora, non é que estivera na Coruña, estaba en Madrid, pero houve moita colaboración de moita xente, non? Si, no, bueno, eu recordo porque estaba ali antes de chegar ao Cine Vigo a mano dereita, no primer piso, e sei que a frecuentaba moito Reboiras, na época dos 60, 60 anos. Que tamén ven da religión do Padre Seixas. Sí. O único que quería facer un inciso... Estaba impregnado, o catolicismo impregnaba toda a sociedade. Eu mismo que era roso, aquelas non quería saber nada de Dios, de misa, proviña dos abelinos tamén. Ves? Que non sabían en camino. Non sabía ninguén, non? E outra pregunta curiosa, porque no 68 se viu unha serie de circunstancias moi concretas. Viuse o maio do 68, que foi fuerte, foi unha especie de explosión a nivel francés. Aquí
hubo un eco, por así decirlo, aquí en España, e ahora no 2018, que son 50 anos, parece que quere haber outra eclosión. Será casualidade? Ou será que hai ciclos que se cumplen? É unha pregunta. Non sei se creo que máis que ciclos ou non sei se me explico. cousas dese tipo, hai circunstancias que se manteñen e que incluso, por decirlo co termo oficial, aquel canónico, as contradiccións se agudizan, non? Hoxe temos un capitalismo moito máis depredador que pode xerar explosións importantes. Claro, porque se caducan as ideas e hai que repoñer outras novas. Porque pasan a un ciclo de maior explotación, simplemente. Non sei Eu queria preguntar, o sea, cando dixeches antes de que eu non estou no pertenzo ao ámbito universitario, daquela tampouco. Cando dixeches que éramos moi insenuos, eu non comparto moito que éramos insenuos. No mundo, que no Santiago conocín xente que eran marxistas e sabían o que facían, e pensaban o que facían, e dicían, claro, outra cosa que se conseguiron, non? No meu mundo onde estuvimos, sí, teníamos unha formación de izquierdas, e íbamos, claro, que nos equivocamos, como moitas revolucións do mundo, que a que fracasan non son insenuos. Eu podo tamén falar, cando falo do 69, que foi tal, eu fui un represado do 69, estou en prisión por o 69. A mí non me gusta que me chamen insenio por ir a... No, digo que... Tiña 24 anos, pero bueno. Que se metían o que eu Pero me metín conscientemente o que facía. Sí, pero non era o normal, o sea, ali enseguida te concienciabas porque e había que actuar. Entonces actuabas un pouco, pues mira, Vicente organizou ali todo e todos íbamos un pouco detrás, pensando que aquelo era o mellor, pero sin unha preparación que o mellor que tiñas ou que tiñan outros, eu non sei. Eu non sei a expresión que tiñamos. Sí, eu tamén quería decir que efectivamente aquel movimento universitario, aquel movimento social importante, porque non esquezamos que o estado de excepción ven por un movimento social generalizado que os estudiantes forman parte, pero tamén os traballadores de todo o estado, os movimentos nacionais de liberación en Euskadi e en Cataluña. Podes decir, en que quedou todo aquelo? Pois claro que deu cousas importantes. Hoxe tamén, se miramos para atrás os puntos positivos do galego, podemos tamén ver pasos que se retroceden, pero houve cousas importantes, non? E sobre todo eu creo que non todos, non masivamente os universitarios concienciados e tal, pero moi boa parte desa xente, deses mozos e mozas, despois integraron organizacións e profesionalmente moveronse, integraron sobre todo organizacións para citarmos aquí en Galicia, non? Políticas, sindicais, laborais, agrarias, clandestinas, e moveron e dinamizaron extraordinariamente. E esa xente tuvo tamén parte dela un protagonismo e unha entrega importante. E un bo resultado. Eu coincido un pouco un camino que éramos insenuos no sentido de que pensábamos que podíamos derrocar o feixismo e tomar o poder e facer a revolución. E Franco morreu na cama e o feixismo sigue vixente e ainda hoxe estamos de non se tomar o poder. En ese sentido, Sí, non había unha preparación de concienciada de que a donde queremos, senón que vamos, parecíanos que todo estaba... Tedes algunha intervención máis? Se non, pois, bueno, darvos as grazas pola vosa asistencia e tamén as persoas que viñeron aquí, que colaboraron na publicación, que viñeron aquí a contarnos estes temas tan interesantes e nada, moitas grazas de novo e ante a vindeira.